Os traballadores de Correos na provincia de Pontevedra saíron este luns á rúa. Convocados por Comisións Obreiras, denuncian a falta de persoal nas oficinas da provincia, cun impacto na calidade do servizo e nos seus usuarios. Unha losa que levamos arrastrando desde fai moito tempo, que se vai aumentando porque a xente vai se xubilando, vanse cambiando por concurso de traslados os carteiros, o sea, o personal vai se cambiando a oficina e a empresa que o fai é non cubrir esas vacantes. Non se cubren baixas, non se cubren permisos retribuídos que temos e cando chegan as vacacións, claro, evidentemente agravase todo moitísimo. Unha falta de persoal explican que afecta a toda España. A provincia de Pontevedra non é allea a esta problemática. Un dos puntos quentes é esta oficina da Rúa do Río de Vilagarcía. Aquí na oficina de Vilagarcía, concretamente, tendría que haber 6 personas pola mañán e ahora mesmo hai 3. A situación é tan grave que tanto a directora como a xefa de equipo teñen que deixar as súas funcións para poder atender a clientela e a lista, o tempo de espera mínimo en medio aquí é de media hora. Entonces nos non podemos asumir como personal ese estrés e esa falta de consideración e de reconocemento da empresa hacia nós. Unha falta de persoal que tamén afecta o servizo de reparto. Estamos nas mesmas, o sea, non se cubren as vacantes, non se cubren as baixas e non se cubren as vacacións. Entonces, todo o personal de Correos temos problemas, tanto para coñer as vacacións, que pretenden que nos poñámonos de acordo e iso non pode ser. Si queres pedir un día de asuntos propios porque tes algo personal que facer, pois tes problemas para collelo porque como non hai personal, eles sempre recorren a necesidades do servicio. Estamos así durante todo o ano, claro, chega o verán e isto agrávase, porque a xente por lei ten que irse de vacacións sí ou sí. Para despois do verán avanzan novas protestas. Pero sí que a partir de setembro vamos a empezar a mobilizarnos por toda a provincia e creo que incluso vamos a movernos, o sea, a mobilizarnos a nivel nacional. Mais alá da falta de persoal, aproveitan para denunciar tamén que levan co convenio caducado dende 2013 e que cada vez ven máis recortados os seus dereitos laborais.